que alguén chegou aos xulgados de Lugo cua mochila chea de expedientes. Entón, a nos gustaríanos que os expedientes cheguen aos xulgados oficialmente, formalmente, debidamente foliados, debidamente selados, para evitar que poida suceder. Mellor sempre poñer a venda antes da ferida, imos evitar que algún expediente, por lo que poda pasar, poidera chegar aos xulgados que non estiveran completos.